Desde o Concello de Cervo queremos informar de que xa comenzaron as obras de construción do emisario submarino para o saneamento de San Ciprián. Esta é unha obra moi necesaria para a vila de San Ciprián e imprescindible para poder poñer en marcha a nova rede de saneamento e a depuradora da localidade. En canto a este emisario submarino, trátase dunha infraestructura que permite afastar as augas xa tratadas e depuradas da costa cervense. De todos os xeitos, hai que aclarar que a auga que se procesa na EDAR ten garantías de salubridade. Por iso, o que se fai con este emisario é extremar máis aínda as precaucións para garantir e protexer ao 100% a calidade da auga da nosa costa. Porque desde o Concello consideramos que esta é unha zona especialmente sensible, xa que esas augas son a fonte de captación das empresas de acuicultura situadas no polígono de Cuíña. Por iso que agradecemos, como non, á Consellería de Medio Ambiente que faga posible unha obra tan importante para o noso Concello.